Segundo partido da Liga e segunda derrota pro Obradoiro, pero a desta tarde en Zaragoza foi moi diferente ca do venres contra o Barcelona. A imaxe dos de Moncho Fernández foi moi pobre, perderon sen paliativos por 96 a 64. Sirve esta xogada entre Basileiadis e Kravic para describir como foi o partido do Obradoiro en Zaragoza. Un encontro para a historia negativa dos santiagueses na ACB. Un despropósito. O Zaragoza pasoulles por riba, grazas a unha gran defensa e o dominio do rebote, grazas ao seu acerto no tiro e a que puderon correr. É dicir, en todo. Racharon o partido xa no primeiro cuarto, 32-12, para o Obradoiro a maior desvantaxe histórica nun primeiro cuarto. E o paso polo intermedio esa distanza estaba en 29, 49-20, de novo a maior diferenza na historia dos galegos nun intermedio. Nun escenario así, os dous cuartos que quedaron serviron de lucimento dos locais, en especial dos máis novos, Eder Radović, 22 puntos e 39 de valoración. E tamén de escarnio dos galegos, irreconhecibles, nada que ver co equipo que gustou o venres. 96-64 foi o resultado final. Segunda derrota en dous partidos para o Obradoiro. Esta preocupante, desas que traen desasosego e sementan dúbidas. Ha sido terrible, hemos perdido todas as batallas, as individuales, las tácticas, las del rebote, las del balance, las de la defensa, las del ataque, y ello, bueno, ha hecho que en el primer cuarto nos íbamos 20 abajo y al descanso 30 abajo. En el aspecto ofensivo hemos mejorado un poquito en la segunda parte, pero bueno, nuestro trabajo defensivo ha seguido siendo paupérrimo, ¿no? Y bueno, pues fruto de todo esto, el resultado final.